Pois estamos no Liceo e cun grande da música, con noso Guillermo Rodríguez, que vai ofrecernos aquí unha actuación, un concerto. Bueno, él nace en Coruña, pero témolo en Bruxelas. Guillermo, por que sí. te fuiches a Tala? Pois mira, estuve en Bruxelas, pero sí que é certo que estive en 4 anos en Polonia antes e 2 en Alemanha, entón levo case 8 ou 9 anos fora. Así que, bueno, nada, pois simplemente supoño que case todo o mundo cando estuda música móvese polo profesor, non? Cando tiven a serte de coñecer a un profesor polaco moi bo e marchei para lá. Despois coñecín a unha profesora alemana, despois xa estiven buscando pois un profesor e unha cidade onde asentarme na que pois viaxar é bastante sinxelo porque bueno, está bastante ben conectado con todo. Entón aí está. Aí estás, estás contento alí, estás sí. realizándote, sí, non? Sí, a verdade é que non paso moito por alí, pero ese era un pouco obxectivo de Bruxelas, non? Oh, de estar nun lugar no que se poida mover un rapidamente. Recórdanos, Guillermo, como empezas na música, cando empezas, dende cando, como sei que queda moi atrás ao mellor, sí, pero sí. dende pequeniño, imagino. Pois dende pequeno, pero foi unha coincidencia, non? Non é unha historia destas de moita xente que empeza aos 2 anos, sí. tan no meu caso. Fun a unha escola de música, a escola de música de Perillo, ali en Oleiros, en Coruña. Sí. Fun porque unha amiga da miña nai tiña un fillo que se apuntara tamén, entón díxolle, "Por que non apuntas ao tal?" Entón el non sigue coa música, e no meu caso pois nada, pois aquí estou. Pois continuaches, sí. non? Bueno, premios nacionais e internacionais, isto indica que hai moito traballo, moitísimo traballo, Guillermo, bueno, eh? Sí, un poquiño. Cantas horas estás o día aí copiando? Pois a verdade é que non sabería dicir, pero sí que diría que o meu obxectivo dende aí anos é cada vez estudar o menos posible. Soa un pouco o contrario ao que normalmente a xente di, pero intento ser moi eficiente no tempo no que estudo. Estudar, porque antes, cando tiña 18, 19 anos, estudaba como 7 horas ao día, e agora, pois, quizáis a media está en 4 aproximadamente. Tamén porque un ten cousas que facer na súa sí, vida sí, e non tes todo o día do mundo para estudar. Fantástico, hai que repartirse, claro que claro. sí, a plenitude de alguna maneira, non? Claro. Bueno, que recolliches aquí? Que compositores vas a traernos aquí ao Liceo de Ourense? Pois, é un pouco, a idea é un pouco, pois, repertorio español e repertorio polaco, por eso que comentei de que estive en 4 anos en Polonia. Entón, quería traer repertorio que conecta España, bueno, Brasil neste caso, con Villalobos na primeira obra, Ajá. conecta, é un homenaxe a Chopin, Ajá. entón conecta esa parte con Polonia e despois unha obra polaca de Chopin e unha obra española como é Falla. E no medio, Monpou, que é un compositor español e ten unhas variaciones de Chopin. Entón, esa é un pouco a idea. Bueno, vas a estar soiño aí. Un pouco estor só. Vas sí. a estar só, pero seguro sí, que nos bueno. acompaña a música sempre esa musa. Pois sí, que espero que o público tamén. Sí, está chegando o público pois xa. Sí. Dice, bueno, noraboa. Moitas gracias. Moitísimas gracias por todos esos momentos de placer que nos das. Gracias. E a seguir, campeón. Veña. Moitísimas gracias.